Ola, que tal? Imos ver outro ritmiño máis hoxe, neste caso un ritmo country, vale? É un ritmo diferente aos que vimos ata agora, soaría así. Vale, un ritmo típico de cancións de Johnny Cash, por exemplo, en España de cancións de Duncan Du. Imos velo porque é relativamente sinxelo, o difícil é collerlle logo a velocidade. Despaciño sería así. Sería dúas para baixo, arriba, abaixo, arriba e volvemos. Vale? Abaixo, abaixo, arriba, abaixo, arriba, abaixo, abaixo. Pam pam, parado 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 pam pam. Pillámolo, temos que facelo despaciño e xa veredes como vos sai. Saúdos!